sei a cantidad de folios, pero que caes 500 folios, 500 folios, remata dicindo Noite de San Silvestre, Rasalba, 1934. Hai que poñerse en situación e ver a don Ramón aquí en riba, que se pode ver o seu despacho tal como era, onde traballaba, onde escribía, unha noite de San Silvestre, que é o mesmo que dicir 31 de decembro, con un frío que debía pelar naquel momento aquí, sin luz, porque a luz non chegou a Trasalba hasta 1957, estamos falando de 1934, escribindo esa romaría de Xalmíñez. Eso é o potencial de don Ramón xa nese momento. A partir de aí foi toda unha institución no mundo da cultura que precisamente xustifica o premio que hoxe llevamos a outorgar a Galaxia. Estamos falando de que xa levamos 43 anos reuníndonos aquí para un acto semellante a este por onde pasaron as persoas máis senlleiras da cultura galega, non só do mundo da literatura, senón tamén do arte, da arquitectura, da pintura, de moi diversos aspectos artísticos que foron xa premiados. Neste caso é Galaxia. E por que Galaxia? Eu chamo a Galaxia a filla adoptiva, e así o fixe na introducción deste libro, a filla adoptiva de don Ramón Otero Pedrallo. Don Ramón Otero Pedrallo non tiña irmáns, don Ramón Otero Pedrallo non tiña sobrinhos, don Ramón Otero Pedrallo non tiña fillos, don Ramón Otero Pedrallo creou unha filla en 1950 que lle puxeron por nome Galaxia. El foi o seu presidente hasta 1976, en que faleceu. Pero é que en 1975, o 2 de xullo, é dicir, casi pasado mañá, o mércoles, 2 de xullo de 1975, diante do notario Moure Mariño, facía o seu testamento no que deixaba todo isto, o que é a casa, o que é o seu entorno, deixaba yo a Galaxia. Por iso eu lle chamo a filla adoptiva de Ramón Otero Pedrallo, que cumpre agora 75 anos, e que foi un recoñecemento por parte da Fundación a labor que leva feito Galaxia como editorial, como difusora da cultura, como defensora do potencial cultural, do potencial literario, pero eu non me vou a parar nesto porque seguramente moito millor que a min vai facer a laudatia desto Víctor Freixanes, que foi ademais director no seu momento de Galaxia. Temos xa planificado, que digo a todos estos admiradores de Otero Pedrallo, o para o próximo ano, este ano rematamos o ano Castelao, que digo diante do director xeral de Cultura, o presidente do Parlamento Galego, remata o ano Castelao, 75 aniversario do seu pasamento, e comeza os 50 anos do pasamento de Otero Pedrallo. O próximo ano, 2026, estaremos no 50 aniversario da morte do pasamento de don Ramón Otero Pedrallo. Pero estaremos tamén no momento dos 100 anos da primeira gran guía de Galicia, aínda non superada actualmente, que é a guía que don Ramón Otero Pedrallo escribiu e que se editou por primeira vez en 1926, o cual motivará unha especial dedicación, espero, á figura de don Ramón Otero Pedrallo. Espero tamén nese momento ter dous obxectivos cumpridos, porque realmente iniciei no seu momento a presidencia da Fundación Otero Pedrallo. Un é conseguir que esa palabra bocarribeira que acuñou Otero Pedrallo, que hoxe todos usamos, que Carballo Calero lle pregunta en 1953-54, don Ramón, que quere decir vostede que a palabra bocarribeira? Pero que saibamos, non temos contestación, a lo menos nas cartas publicadas entre Otero Pedrallo e Carballo Calero, que nos acompaña aquí a filla e o neto de Carballo Calero, non temos ninguna referencia de que don Ramón lle aclarara que significaba. Eu quero que non haxa que preguntar que é bocarribeira. Hai que asomarse aí, a esa baixada, según agora van cara a Ourense aproximadamente a 1 kilómetro,
donde xa está despexado o sitio onde vamos a facer ese mirador boca ribeira do Otero Pedrallo. Porque é un mirador non só xeográfico, non é un mirador só paisaxístico, é un mirador con cultura, con moita historia, con moita tradición cultural de Galicia, porque desde aí está enfrente o Castro de San Ciprián de Las, está o Castro de Santocado, está o Coto de Novelle, que Otero Pedrallo describe en alguna das súas obras e que lle chama Pico de Moucho, que a túa base están os dous ríos, Miño e Avia, e a capital do Ribeiro, Ribadavia. Eu quero que eso se poda ver desde aí, e este é un objetivo que espero cumprir este ano que ven. Acabo de cumprir o último elemento necesario para que se fose posible, que era a adquisición dunha leira que era necesaria para completar a que era a propiedade xa da Fundación para poder facer aí ese miradoiro, e que se conseguiu gracias a unha aportación especial que nos fixo a Diputación de Ourense, que agradezo aquí tamén en nome a Diputación, a súa representación aquí do director de Cultura. E a outra é un desexo que o sabe ben, e coñece o alcalde de Amoeiro, é convertir ese espazo que hai aí diante da igrexa, no que celebramos xa un acto que estuvo o bispo de Ourense, de convertir eso na praza Ramón Otero Pedrallo. Ese era territorio da Fundación que cedeu xerosamente para lugar público, e que aí corresponde que lle dediquemos unha praza a don Ramón Otero Pedrallo, e que eu lle pido ao Concello de Amoeiro, dentro das súas posibilidades, que a ver se o próximo ano que celebramos todas estas efemérides o podemos facer. Por outra parte, para rematar, xa se habla demasiado, eu quero agradecer, en primeiro lugar, ao Parlamento. Agradecerlle a súa presencia sempre neste acto, por parte do seu presidente, agradecerlle o esforzo feito, combinado ca Xunta de Galicia e ca Universidade de Santiago para crear esta cátedra Otero Pedrallo, cátedra institucional Otero Pedrallo, porque sei do interese posto polo seu presidente, e sei tamén, porque ten manifestado moitas veces en público, dese entusiasmo e ilusión que sinte pola figura de don Ramón Otero Pedrallo. Agradecer tamén a Consellería de Cultura, que hoxe podemos disfrutar de ese souto limpo, onde vamos logo a poder celebrar ese xanzar de amizade, porque gracias a unha aportación excepcional que nos fixo, contamos con eso, e poden ver aquí na parte de atrás da casa xa preparado o xardín romántico de don Ramón Otero Pedrallo. Agradecer ao Concello de Amoeiro, que dentro das súas posibilidades nos acaba de limpar agora o souto, onde vamos logo a xantar, pero tamén ese souto completo todo ao longo da carretera. E agradecer a María do Ceo, que nos vai deleitar hoxe con esas interpretacións musicais, e que tuvo a deferencia de atender tamén a don Ramón Otero Pedrallo musicando dous poemas que vamos escoitar de don Ramón Otero Pedrallo, musicados por María do Ceo e o seu grupo. E agradecer, como non, o grupo de gaitas que nos acompañou aí ao principio, que está sempre con nós, e, por suposto, a todos os asistentes a este acto. Moitas grazas nun día de abanico, cousa non frecuente aquí en Trasalba neste tempo. Moitas grazas a todos.